Son a primeira causa de accidentes e están detrás de case unha cuarta parte dos sinistros mortais na estrada. Falamos das distraccións ao volante. Hoxe, a DXT inicia unha campaña especial para controlalas. O ano pasado tramitaron máis de 8.000 denuncias en Galicia por estas infraccións. Quen máis e quen menos, algunha vez, confesa ter atendido outra cousa mentres conducía. Hai que confesar que alguna vez sí que se toca el móvil. O teléfono móvil hasta o navegador. A radio, o teléfono, o prender un pitillo. Facemos moita caso ao móvil e o móvil é unha das causas, supoño que dos accidentes. O móvil sería a principal, pero en xeral as distraccións ao volante son o factor común máis detectado nas causas de accidentes. E aínda que nós vayamos atentos, fácil que leváramos un susto por algunha manobra extraña doutros condutores. Sí, un viraje o cualquier cosa por ir distraídos. Co WhatsApp, co móvil, co teléfono, pois eso, nas pernas, a diario. Eu sei de moita xente que se distraía con o teléfono e se baixaba o tal e iba para a cuneta. E agora que os vehículos teñen paneis de control táctiles, esas pantallas tamén son fonte de distracción. Se levas a pantalla apagada non tes problema ningún. Pero claro, ao fin e ao cabo, se o coche o trae é para utilizar, pero sempre cando o coche está detenido. É dicir, non se pode manipular ningún dispositivo de telefonía móvil, navegadores GPS durante a condución, durante a marcha dun vehículo. Porque cambiar a música ou axustar o mapa quítannos uns segundos de atención, que aumentan o tempo de reacción diante dun perigo. Se en estado normal nos leva entre medio un segundo, imagínate manipulando, porque perdo a atención, estou mirando para isto, estou toqueteando, buscando unha dirección. Pero date conta que a distancia de reacción e de frenada vai a ser maior, porque non estás ao 100% na condución. A 100 por hora nese segundo antes de frear xa percorreríamos case 30 metros, así que a máis segundos de reacción, máis distancia. A Dirección Xeral de Tráfico, en colaboración coa Garda Civil e as policías locais, desenvolve unha campaña especial de vixilancia para concienciar sobre estas distraccións, que o ano pasado estiveron detrás do 22% dos sinistros mortais rexistrados en Galicia.